porque ademais creemos que sí que ten relación coa Lei de Estradas, e trataré de argumentala na miña intervención. Solidaridade con todos os afectados polas preferentes. Ainda que sabemos que hai unha rutina parlamentar, este é un caso excepcional que merece ser debatido no Parlamento. Eu creo que iso non debe de ofender a niña. Un país non pode permitir que os aforradores perdan os seus aforros, os corruptos queden impune, que se asuma isto con naturalidade sen que ocurran situacións tensas como esta. Por lo tanto, a nosa solidaridade con eles, e seguimos pedindo solucións políticas para que a sociedade crea de verdad na política e crea que estamos aquí para buscar solucións xustas para eles. Non se pode manter eternamente tanta injusticia. Nós creemos que primordial para a democracia acabar con estas situacións graves de injusticia. Decía que podía justificar a relación que hai entre unha cousa e outra, porque neste proxecto de Estradas, que ten un contido evidentemente mayoritariamente técnico, sí que hai tres ou catro cuestións polas que nós pedimos a súa devolución e que marcan a orientación desta lei, non? Evidentemente, en cuestións técnicas poderíamos discutir, en que nós non somos os máis axeitados. A nosa oposición basease en tres cuestións fundamentais. Primeiro, porque aposta por consolidar a financiación privada ou a colaboración público-privada para a financiación das infraestructuras, neste caso, das estradas, o cual, para nós, é un mal negocio para as arcas públicas, sempre, como ten demostrado a experiencia, é moi bom negocio para as constructoras. A segunda cuestión é que crea unha tasa polo uso das estradas, afondando máis no sistema tan injusto de basear a fiscalidade nos impostos indirectos que gravan máis a quen menos ten. E por último, no banco das ausencias, porque hai unha ausencia total de obxectivos medioambientais e de seguridade vial nesta legislación. En relación á financiación privada, o que se di eufemísticamente colaboración público-privada, a relación que ten as preferentes, bueno, a experiencia desta colaboración público-privada, por exemplo, na Comunidade Autónoma de Madrid, nos indica que as empresas que financiaron as obras, por exemplo, das estradas radiais, que agora se están estudiando rescatar, foron financiadas en grande medida por Caixa Madrid, o cal produciu agora un burato multimillonario nas contas de Caixa Madrid, e que fan tamén que indirectamente as accións que se lle dan a estes preferentistas teñan moito menos valor. Ainda encima, seguramente, xa se lle diron cartos públicos para rescatar estas concesionarias, e se rescatarán con cartos públicos. E por isto tamén, por o que se está pedindo a creación de tasas para todas as estradas do Estado. Por lo tanto, claro que ten relación, porque isto é un saqueo máis ás arcas públicas en que ao final acabamos pagando todos os cidadanos. Por tanto, promóvese e consolídase como solución este tipo de financiación, a colaboración público-privada. Nos tamén lle poderíamos poñer outros nomes, que é risco público, beneficio privado. Na anterior lei de 1994 se contemplaba, e creo que na legislación non se poñen as palabras para rellenar ni nada, a financiación privada no seu artigo 21 só como recurso excepcional. Neste proxecto de lei se lle dá carta de normalidade, un método que multiplica os custes para o contribuinte, é o negocio para as grandes empresas. Esta receita que se nos vende últimamente é curioso comprobar como parece que non ten efectos secundarios, tanto que custa entender como non se fixo antes, porque é difícil criticar que colaboren o sector público e privado. A palabra colaboración evidentemente só ten connotacións positivas, pero como en todo temos que entender moi ben a perversión destas palabras que esconden para encontrar a verdadeira realidade destas propostas. Como argumentos para esta financiación, colaboración público-privada, atopámonos principalmente que a Xunta pode manter o investimento de infraestructuras sen ter problemas co déficit. E por outra parte, mellora esa xestión o introducir o sector privado. O sistema é sinxelo, o sector público decide un investimento que construe o sector privado, e a cambio desta construcción
a Xunta pagará un canon determinado pola construcción ou pola xestión do ben. Como a Xunta, neste caso, non ten que anticipar o custo, está claro que non incorre nun déficit actual, o cal nos leva a engano e non é demasiado difícil de descubrir. Porque está claro que a parte de colaboración da Xunta, da Administración Pública, é pagar. Está claro que, de alguna maneira ou outra, isto fará empeorar as contas públicas. Por lo tanto, invariablemente vai xerar un déficit ou empeorarás, vai xerar un déficit, pero non obstante, ninguén non o di, porque nos escudamos en que agora non será déficit, pero vai no xerar no futuro. E isto é algo que temos que ter claro sempre. Cando nos contan que tal medida maravillosa nos soluciona hoxe, teremos que preguntarnos que pasa co mañá. É doado ver que as grandes empresas constructoras conseguirán un gran beneficio nos anos posteriores, e ese beneficio, máis os custos nos que incorramos nestes plans, ou a factura que deberemos de pagar neses mismos anos os contribuintes. O feito de que hoxe non xere déficit, supón que o déficit de mañá será moi superior ao que incorreríamos hoxe. Os custos financieros son moi superiores aos da financiación directa da Administración Pública, chegando ao paradoxo de que en alguna ocasión, e como está a ocorrer recentemente, os que financian as concesionarias acaban sendo instrumentos públicos de crédito. Isto que é pechar o círculo do saqueo. Estas empresas nin asumen risco e agora nin siquiera financian, só reciben suculentos beneficios. Ese beneficio é un custo noso, de forma que estamos a asumir que para non xerar déficit, agora mesmo suscribimos os compromisos que nos van a xerar un custo enorme no futuro. En canto da xestión privada, outra gran mentira. Por moita xestión privada que se nos venda, a realidade é que aquí non existe mercado, porque as empresas cobrarán de administración o custo máis os beneficios garantidos. De tal xeito que estas non terán que convencer a ningún cliente cunha boa xestión, porque unha empresa, cando se llegarán de bons beneficios durante anos e anos, para que vai a esforzarse en mellorar a xestión? Vai intentar facer os investimentos máis baratos? Pois non, curioso que tratará de facelo máis caro, porque dado que non teñen que pelexarse con quen paga, que somos os contribuintes, o seu maior interese é que o custo seja maior, e con este o beneficio. Sen incerteza, sen competencia e con contratos asinados e atados, as empresas non teñen ningún incentivo para innovar. E mentras a nós nos toca ver como se saquean as contas públicas deste xeito, serán dos beneficios fabulosos para bancas e empresas constructoras, empresas que, en definitiva, non están a asumir ningún tipo de risco. A chamada colaboración público-privada é, como se observa na experiencia recente, un mal negocio para as arcas públicas e un moi bon negocio para as constructoras. O que vale un acaba costando 4, e pagado en forma de canos abusivos durante moitos anos polos contribuintes. Polo tanto, nós cremos que esta lei debe decir non a este tipo de prácticas. A financiación das obras debe ser a partir das partidas orzamentarias das administracións públicas. Porque, ainda que nos digan que este tipo de financiación non afecta o endebedamento, o déficit público, é que a cambio hai que aceptar un custo financiero moi superior, un traspaso do endebedamento público ao endebedamento privado e unha pesada carga para as xeracións futuras. Sabemos, ademais, como está demostrando a experiencia reciente, que neste modelo, o habitual, é que as empresas concesionarias reclamen unha renegociación a alza transcurrido un breve período. É moi interesante observar nas páxinas web das principais consultoras do Estado español como contan con potentes equipos adicadas aos contratos de colaboración público-privada, no que destacan os equipos para o que chaman eufemísticamente restablecer o equilibrio financiero, como paso sempre habitual deste tipo de contratos, como pasou cos hospitais valencianos, saneados unha e outra vez e voltos a darlle a concesión ás mesmas empresas que os levaron á situación de quebra, é o que se está a facer agora que as estadas radiais da Comunidade de Madrid, un auténtico saqueo ás arcas públicas. Estas consultoras ainda encima están empezando xa a facer a labor de planificación das infraestructuras, porque o debilitamento das administracións públicas e dos seus equipos técnicos e dos seus recursos fan que agora estas empresas xa teñan equipos mellor preparados, porque evidentemente teñen máis alta remuneración, non están tan precarizados, e por tanto xa están empezando a sustituir incluso a planificación nas infraestructuras que debería de facer unha administración pública, que é que debe de velar polos dereitos e porque as obras sexan feitas en función das necesidades dos cidadáns e non en función do negocio
das empresas. E a planificación das infraestructuras pasa a ser un negocio en sí mesmo, e non ben determinado por un análise racional das necesidades dos cidadanos, senón por as necesidades do negocio das grandes empresas. Todas elas, ademais, coa necesidade necesaria complicidade dos políticos locais detrás deste tipo de contratos, case sempre hai tráfico de influencias. Aquí, en Galiza, tamén temos exemplos de canto nos costará esta panacea, Hospital de Vigo, que hipotecará as nosas arcas públicas durante os próximos anos con un cano anual de 70 millóns de euros que multiplica o seu custe, ou, por exemplo, algo parecido ocorre ca AP9, unha infraestructura xa super amortizada na que non se realizan melloras, o que non é obstáculo para que se nos sigan subindo de xeito espectacular as peaxes, mentras esta empresa leva acumulados dende o ano 2006 510 millóns de euros de beneficios, un auténtico escándalo, un saqueo onde as empresas ni siquiera asumen risco, sempre teñen a salvación detrás do diñeiro público para cubrir o insostible deste modelo. E se hai que cubrir os presuntos buracos producidos porque a concesionaria manifesta que o tráfico é menor que as previsións, ademais sempre que se inflan, evidentemente, a administración sempre está aí para poñer máis diñeiro. En última instancia, se impón unha tasa polo uso, que é o que se está tratando de facer tamén con esta lei. Aquí chegamos a outra das novidades ás que nós nos opoñemos rotundamente: a imposición dunha tasa polo uso das estradas galegas. A previsión dunha imposición desta tasa é unha novidade trascendente. Nin a lei anterior, a lei 4/1994 de Estradas de Galicia, nin a lei estatal, lei 25/1988 de Estradas, contemplan tal previsión. Contrariamente anunciado polo Goberno do Partido Popular, este proxecto de lei contempla expresamente tal vía de financiamento. Rechazamos esta medida porque profundiza na política fiscal regresiva antisocial do Partido Popular de apostar por este tipo de impostos, que perxudican as clases medias e baixas e favorecen as altas. Sobran explicacións ao respecto. O Partido Popular quere que se pague polo uso de todo, pola auga, polas estradas, polos comedores. Os que pagan cada vez menos son as grandes empresas e os bancos, que é onde parece dirixir o Partido Popular as súas políticas sociais. A economía das persoas e das pequenas empresas cada vez está máis afogada, en cambio, o peto das grandes empresas cada vez máis cheo. Polo tanto, poñémonos rotundamente a posibilidade de que se fixe unha tasa polo uso das estradas para facer de negocio a este tipo de empresas. Estas son para nós as dúas principais novedades que definen a orientación desta lei. Hai outros aspectos técnicos que na seguinte intervención teremos máis tempo de dicir, que consideramos erróneos, como é o financiamento vía enaxeración do aproveitamento urbanístico dos terrenos de dominio público viario, reflexado no artigo 23.4 do proxecto de lei, que modifica a lei 9/2002 da lei do solo, relativo ao solo rústico de protección de infraestructuras, e tamén o contido do artigo 28 tamén é novedoso, ao noso parecer ilegal, por ser contrario á legislación da expropiación forzosa, como tamén á lei do solo estatal, etc. E por último, tamén non contempla nin entre os seus objetivos, nin no enunciado da justificación da legislación, ninguna palabra sobre objetivos medioambientais, ninguna palabra sobre objetivos de mellora na seguridade vial, aspectos que requerirían, ao noso xeito de ver, unha presencia importante nesta lei. Dentro do contexto no que vivimos, no que dentro dos objetivos fundamentais na construcción ou o mantemento principalmente das estradas debería de ser a racionalización do consumo, remato agora, do consumo enerxético, que teria consecuencias con a implantación de vías para bicicletas, peóns, iluminación eficiente, etc. Unha política ambiental ambiciosa. Tampouco aporta ni siquiera intencións de mellorar a seguridade viaria das nosas estradas, nada, porque claro, está enfocada nada máis que o negocio e consolidar a financiación privada e a privatización das estradas. Resumindo, xa remato, dentro das aportacións que ofrece este proxecto de lei, só existen as que favorecen o negocio das grandes empresas e gravan os contribuintes para soster o seu negocio. Por outra banda, non se introducen novedades nos aspectos ambientais nin de seguridade vial. Por lo tanto, solicitamos a devolución deste proxecto de lei para a elaboración dunha lei
para as persoas, racional e adaptada ao tempo, porque para nós non é unha lei moderna, nin sequera unha lei contemporánea, mas ben é unha lei do século XIX.